As obras do paseo peonil a Marín comezarán ao longo de 2020. Esta noticia foi confirmada esta mañá polo delegado do Goberno en Galicia no acto de presentación do proxecto. A licitación da obra tivo lugar a mediados de agosto. Está previsto que a finais de setembro conclúa o prazo de presentación de ofertas. Unha vez adxudicado, o prazo de execución é de 9 meses. Esto es un compromiso más de acelerar proyectos que estaban ahí en curso y que no daban salido a licitación. Y hoy aquí vamos a hacer una licitación que acabará primeros de octubre, con lo cual a finales de octubre tendremos ya toda la apertura de plicas que va a permitir seguir pues uniendo de forma saludable y de forma respetuosa con el medio ambiente y mejorando las condiciones de los ciudadanos, pues dos paseos como son el de Marín y el de Pontevedra. O paseo peonil de 2 quilómetros de lonxitude está dividido en dúas partes. A primeira dará continuidade ao paseo da avenida de Marín cara a PO 12 cunha pasarela metálica de 800 metros de largo. O segundo tramo prolongará o paseo marítimo cunha senda peonil con carril bici. Esta parte incluirá tamén a construción dunha nova glorieta nas inmediacións dos antigos terreos de Malvar. Una pasarela peatonal de 800 metros y un paseo de un kilómetro 200 metros. De acuerdo con las opiniones, como no podía ser menos, de los alcaldes y las alcaldesas de la zona, fundamentalmente del alcalde de Pontevedra, porque estamos, y este es un tramo totalmente dentro de lo que es la ciudad de Pontevedra, que lo que busca es hacer una Pontevedra más saludable, una Pontevedra más humanizada. O alcalde de Pontevedra amosou a súa satisfacción con este paseo e anunciou que o concello presentará un anteproxecto de reforma do nodo porto de Marín. Aí o tema do nudo de bombeiros, perdón, do nudo do Porto. Do Porto, que é unha obra, digamos, moi pensada para o tráfico a motor e que para conectalo hai que facer algunha actuación aí. Estamos en eso e eu vexo boa actitude e, polo tanto, é moi importante. E en todo caso decir que nada, que contentos, non? O paseo marítimo contará cunha inversión de 2,5 millóns de euros do Ministerio para a Transición Ecolóxica, un paso fundamental para facer realidade unha das demandas históricas dos concellos de Marín e de Pontevedra.